Xantar 2021 quere ser o punto de reencontro tras a pandemia de todos os profesionais do turismo, a hostalaría e a gastronomía. Xantar é coñecemento, xantar é negocio, é alimento, é turismo, e disfrute, hermanados por unha boa gastronomía. Levamos 22 edicións, un clásico no calendario federal da provincia de Ourense. Cun objetivo claro, Un que está aquí como vicepresidente da Diputación do Goberno Provincial e presidente do INORDE ten o objetivo claro de que é trasladar a imaxe real do noso territorio como un destino eno gastronómico de calidade. Do 7 ao 3 de novembro, Spourense convertese na capital do turismo e no gastronómico peninsular, coa presenza de 160 expositores e 4 países, España, Portugal, Perú e Panamá. Conta ademais con oito restaurantes e dúas aulas gastronómicas. Llega a xantar un año máis para acercarnos a la selección de la mejor gastronomía internacional. Sus cocinas nos citan aquí en Spourense para saborear los platos más sabrosos e gozar con el placer de sentarnos á la mesa e compartir esperanzas. Xantar preséntase como ao un mellor escaparate. Eh, temos en Galicia, igual que noutros territorios que se van a expoñer estes días, eh, materias primas fundamentais. Cada vez que se pregunta alguén por que ven a Galicia, sempre che di pola paisaxe, eh, pola xente, por, eh, por como se come e por como se bebe. Sempre están nas tres ou catro eh, razóns principais e, eh, polo tanto, xa que temos este tesouro, o que hai que facer é potencialo, xa digo, e, e explicalo e engrandecelo, e, ademais, entroncalo co camiño. Eu que un acerto, é moito máis, como é lógico entender, non doble anos a cobeo co que estamos, un acerto fundamental. O Salón Gastronómico quere ser un novo pulo para a consolidación do turismo en Galicia de cara ao ano 2022, logo de pechar un verán no que a comunidade autónoma foi líder na recuperación turística e despois dunha ponte de todos os santos na que os establecementos hoteleiros rozaron o 100% de ocupación.